Se tiver que definir o meu ano 2025 videoxogabilístico nunha palabra sería, sen dubidar, visual novel. E ti dirás... Objection! Objection! Veredes, as visual novels sempre estiveron moi presentes no meu catálogo de videoxogos, mais últimamente ian subindo ata incluso este ano seren esmagadoramente o meu xénero máis xogado, como quedou de proba no canal. Hoxe non veño aquí para falarche destes xogos que xa o fixen, nin contarche o meu recap do ano, aínda que se quixerdes é unha idea que pode quedar para outro día. Para o que veño hoxe é para darche o título definitivo se estás buscando como comezar a xogar visual novels e non sabes moi ben por cal comezar. Ou tamén, se non che atrae moito xénero, mas estás disposto a darlle unha oportunidade. Como xa vistedes na miniatura, trátase de Ace Attorney, ou, polo seu título original, Yaku Tensaiba. Tamén che dirán a orde dos xogos da primeira triloxía, porque se non estás familiarizado, pode ser algo tolo non contaren con números nas capas. Comezando polas visual novels en sí, estas normalmente cargan co estigma de seren un libro interactivo e pouco máis. Non che vou dicir que algunhas non sexan así, mas a súa gran maioría non, e este é un bo exemplo. Case que podemos falar que xogos como Ace Attorney ou o Profesor Layton son a vez unha visual novel e un xogo de puzzles, pola súa marcada división no gameplay, o cal consta de dúas fases moi diferenciadas. Como todo bo xuízo, a primeira fase é a de investigación, en que teremos que visitar a escena do crime para recadar probas ou viaxar a outras paraxes para falar con persoas relacionadas cos feitos. Con todas estas probas e testemunhas na nosa man pasaremos a segunda fase, o día do xuízo. O obxectivo, como vos abogados, será defender a inocencia do cliente que confiou en nós. Para isto hai dúas mecánicas principais. A obxección, na cal pediremos que a persoa no estrado que está a testificar amplíe a información que dá nalgunha caixa de diálogo concreta. E a segunda función, a demostrar probas. Con esta, buscaremos demostrar que existe algunha contradición no discurso, o que nos achegará máis a coñecer a verdade. Todos os xogos se dividen entre 5 e 4 casos que, como tal, son independentes entre sí. En cada un deberemos defender un novo cliente con algunha acusación concreta, xeralmente de asasinato. Todas estas mecánicas xa están establecidas desde a primeira entrega, onde coñecemos por primeira vez a Phoenix Wright, personaxe protagonista a quen encarnamos en toda a triloxía. Un graduado en Dereito que comeza a súa historia como abogado principiante no bufete Fay & Company, da man da súa xefa Mia Fey. No primeiro título, chamado Phoenix Wright Ace Attorney, que foi lanzado originalmente para Game Boy Advance en 2001, contansenos os seus inicios como un profesional, e non só Phoenix. Neste título xa se nos revelan personaxes que van ser importantes durante toda a triloxía, como a nosa xefa Mia Fey, Maya, o noso mellor amigo da infancia que sempre anda metido en problemas, Larry Butts, o sempre servizal policía e gracioso Dick Gumshoe, e o noso máximo rival, o fiscal Miles Edgeworth, que conta ca súa propia serie de spin-offs. O cast de personaxes podémoslo dividir en dúas partes. O recorrente, que sería aquel que aparece consistentemente en todos os casos, sobre o que se desenvolve un trasfondo e unha evolución, e os temporarios, que son aqueles que aparecen ligados á trama dun caso ou dous como moito, e desaparecen rapidamente. Estes aparecen normalmente caracterizados dunha forma moi sinxela, pois, polo xeral, contan cun só gimmick, ou sexa, unha característica en que basean a súa personalidade completa. Isto permite a Ace Attorney crear dunha forma moi veloz elencos de personaxes para cada caso concreto. E como o fai? Pois experimento até o máximo o que dá un tópico de sí, unha fórmula moi típica do humor xaponés. Con, por exemplo, xa tan memificados nomes de Ace Attorney como Frank Sawit, Look at Me, Shelly the Killer... Non, en serio. Quen podería sospeitar deste home? Ou Carmine Accidente. Todo isto é o que, para min, compón o punto máis forte de Ace Attorney. As súas personaxes e relacións entre elas, que se senten extremadamente humanas, sendo moi interesante o cast de personaxes de cada xuízo. O xogo que mencionamos sucede o Phoenix Wright Ace Attorney Justice for All, onde continúan as aventuras de Phoenix, e pechas a triloxía definitivamente con Phoenix Wright Ace Attorney Trials and Tribulations, o que creo que é o mellor xogo da saga, cos casos máis completos e que involucran máis os personaxes principais. Despois existen outras sagas spin-off dentro da franquía das que non imos falar, como poden ser Miles Edgeworth Investigations ou The Great Ace Attorney, e tamén a triloxía que sucede original protagonizada por Apollo Justice.
Sobre as plataformas onde xogalo tes moitas opcións. A primeira, e a que che recomendo, é na plataforma de lanzamento, na Nintendo DS. Aínda que o primeiro xogo teña a súa orixe na Game Boy, é moi importante que os xogues na DS ou noutra consola posterior, pois enjádese un caso que é crucial para entender toda a trama. Co tempo lanzaron Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy, un bundle que compila os 3 xogos da triloxía, que se pode conseguir para 3DS, Switch, PlayStation, Xbox, Steam ou Smartphone. Este, ademais de compilar todos os xogos, dalle outro acabado, que para min non me acaba de gustar tanto como os gráficos orixinais, mas se cadra peco de romantizar o pixel art. Tamén perde algunhas mecánicas como o rexistro de texto e as traducións mudan por motivos contractuais. Tamén che recomendo que tras a triloxía xogas o crossover Profesor Layton vs Phoenix Wright, que me parece unha masterclass de como facer un crossover entre videoxogos. E o mellor de todo é que é moi disfrutável aínda que non coñezas moito de algunha das dúas sagas. De feito, diría que serve moi ben se coñeces unha soa e queres achegar de outra, ou mesmo se tamén as fan das dúas. Mas ata aquí o que che podo contar por hoxe do xogo que fixo a profesión da abogacía unha visual novel divertidísima. Moitas grazas a xente que nos apoia no Patreon e lembra que ti tamén o podes facer para ver vídeos como este con antelación. Deixo che a ligación na descripción. Nos vémonos na seguinte.